En metade dunha pandemia mundial apareceu unha luz de esperanza para Merchi Álvarez, a camadesa afectada de AME, fundadora de Galiciame, que leva 6 anos loitando contra a enfermidade, atopou un tratamento en Corea do Sur. Despois de 6 anos de loita, por fin apareceu un tratamento para mí. A loita da cambadesa permitiu recadar fondos para investigar a enfermidade e descubrir novos tratamentos, que aínda que non a puideron axudar, si melloraron a saúde doutros enfermos. Agora, a que necesita colaboración é ela. O tratamento en Corea ten un alto custo e para costealo é necesario a solidariedade. Un chamado de solidaridade, xa que fai falta moitos cartos para isto. Calculamos $92.000, traducidos en euros son 80.000, para o que o tratamento, gastos médicos, estancia, viaxes, traslados, seguro de viaxe e todo o que precisamos para esta aventura. A camadesa ten un mes e medio para conseguir os cartos. O tratamento que recibirá é específico para ela e frear o avance da enfermidade. É un tratamento feito á carta, concretamente para reparar o que eu teño mal, e dicen que frear o 100%, e a partir de aí o que Dios mande. O tratamento é crónico e este ano Merchi necesitará 3 visitas a Corea. A camadesa asegura que o tratamento é seguro. Coñeceuno grazas á colaboración dos médicos e científicos que traballaron con ela. Está aprobado pola Axencia Coreana do Medicamento. Non podo dar ahora mesmo moitos detalles, pero é unha revolución, está patentado e dicen que vai tardar de 15 a 20 anos en chegar aquí. Merchi agarda que o tratamento poida abrir o camiño para que outras persoas afectadas por AME poidan loitar contra a enfermidade. Pide o apoio das administracións para colaborar con ela. Ademais, realizarán diferentes eventos para recadar fondos, iniciativas que o Concello de Cambados xa se mostrou a apoiar. As doazóns só serán posibles a través da conta bancaria ES78 2100 5036 4502 0030 7703.